Benvidos aos debates de Correo Televisión. Hoxe é o Día das Letras Galegas e, aínda que para algúns soamente é un festivo, é un día no que debemos prestar atención, ou especial atención, aínda que todos os días do ano deberían de ser os días das nosas letras, pois na creación no noso idioma. Temos nesta mesa de debate a tres homes. Non sei, isto é unha casualidade que sexan tres homes, Tratouse de que houbera mulleres, pero un problema de última hora impediu que tamén houbera unha presencia feminina e ao final somos 4 homes na mesa. Ou seja que desculpas, pero que non foi nada feito a propósito. Tres homes, digo, involucrados moito no mundo das nosas letras, das letras galegas. Un Eduardo Velasco, benvido. Grazas, boa tarde. Poeta e un dos impulsores dese proxecto tan interesante que é esa libraría editora que se chama Chan da Pólvora, que está na zona de San Pedro. Benvido. Tamén temos a Carlos Valdés, que non é a primeira vez que estás aquí, aínda que Eduard debuta, os dous seguintes ningún dos dous debuta. Carlos Valdés, ti eres un dos responsables xunto con Celia de Irmás Cartoné, benvido. Gracias. E Alejandro Tobar, un home que nunca deixa indiferente. Moitas gracias. Benvido, é responsable dese proxecto tan interesante tamén chamado Juguín e Munin. E xa nos falarás tamén que este ano puxechedes en marcha un premio de traducción ao noso idioma. Efectivamente. O premio Realia chamábase, non? O premio Realia que se fallou hai uns días, resolveuse hai pouco. Vou comezar con unha pregunta así como moi básica. Vou comezar non por orde de presentación, pero, o sea, non porque se fora o primeiro en presentar, pero sí por Eduard, por unha razón moi sinxela, porque ti non eres galego de nacemento, ti eres catalán. Por que crees que é necesaria unha data na que fagamos fincapé en hoxe o Día das Letras Galegas? Por que hai que celebrar? Porque moita xente acude a ese discurso con certo toque para min de veleno de todos os días son días das Letras Galegas, sí, pero que hai que, a día de hoxe aínda hai que poñelo o dedo nunha data en concreto. A ver, eu voume desviar un pouco da pregunta, Desvíate, claro. Xa que son catalán e xa me desviei, non? E xa vin aquí, voume desviar tamén un pouco. Eu o que creo que habería que facer co Día das Letras Galegas, que é algo que sempre digo, xa o deixo dito desde o principio, é que non fose un día festivo. Que fose un día laborable e que, polo tanto, sendo un día laborable, se puidese converter realmente nun día de festa. Eu parto da experiencia do San Jordi en Cataluña. O San Jordi este ano, por exemplo, caeu en domingo, e o gremio de librarías xa tiña un pouco de medo de que non tivese tanto éxito. Porque o San Jordi sempre é un día a non ser que non que caia no fin de semana ou así, sempre é un día laborable. Claro, o San Jordi sempre é un día laborable, quitado se cae en domingo. Entón, o San Jordi, cando máis éxito ten, é xustamente cando é un día laborable. Por que? Porque se converte nun día de festa. Entón, nos colexios, ti vas ao cole cando és pequeno, pero é un día realmente que é unha festa. Hai rosas por todas as partes, traballese realmente a literatura, podense facer actividades no propio día. Se estás no traballo, o día de San Jordi, tes permiso non escrito para sair, pois en vez do café sair 20 minutos, que nunca son 20 minutos, sempre o sabemos. A mercar o libro. Claro, podes sair unha hora e media, mercar o libro, dar unha volta, traer unhas rosas. Entón, realmente un día no que sí que é unha exaltación real, feita desde abaixo, das letras, non algo que o que acontece aquí que moitas veces é por parte dunhas elites que intentan que o día se consolide, pero claro, a xente se ten un día de festa, todo o mundo está farto de traballar, o que pasa é que se dispersa, non? Eu creo, esa é a miña reivindicación, e tamén como libreiro agora, é dicir, se os días do libro, se o día do libro, que este ano era domingo, por exemplo, non abre, se o Día das Letras Galegas non podes abrir porque é un festivo, claro. Para que tes unha librería, se os días propios en Galicia que podes vender e que podes abrir a librería, que a xente pode acudir. Non sei ata que punto, e isto xa o digo como lector ou simplemente habitante dun espazo, non? Ou dun lugar. Chamou a atención que o día das letras, o día do libro, agardaba topar todas as librerías abertas e o certo é que non estaban abertas, non sei se non se podía, Ata onde eu sei, abriron 3. Nós entre Chan da Pólvora, entre elas, non? Sí, bueno. Falamos entre nós, ademais de que eu creo que é unha actitude que hai que ter ese día, pois abrir para que se vaya. E houve moita xente, eu quedei sorprendido, de feito. Carlos Valdés, sí. Día das Letras Galegas. Pois eu non o teño claro, eu viña coa idea de que estaba ben que fose feriado, pero agora o argumento de Eduard a mí tamén me convenceu bastante, Sí. Eu falando dende o punto de vista do editor, sí. Inda que polo xeral
Para mí o Día das Letras Galegas é unha excusa para sair e dar unha volta, tratar cos libreiros que mellor sacan o posto á rúa, iso, pero convenceume Eduard. Sí. Alejandro Tobar, por que no 2017 aínda é necesario seguir a manter, ou é necesario ou é imprescindible manter un Día das Letras Galegas? Está ben o argumento de Eduard, xa escoitei moitas Sí. veces e a verdade é que é difícil poñer unha contra. Ben é certo que, habendo anos e anos, non é o mesmo que un ano se celebre a Filgueira Parverde que este ano mesmo que temos a Carlos Casares, que a mí particularmente é un tipo que me interesa moito, é moi completo, e creo que unha maneira de achegar, de popularizar, que ás veces se cae no pseudofolclorismo, pero bueno, esa é a parte negativa, pero sí é unha maneira de popularizar unha figura, un persoeiro. É certo que, por outra banda, xa respondendo así en global, que faltan mulleres, que unha vez máis, por exemplo, este ano foron 4 finalistas homes. Isto é un chamamento que se está a escoitar moito nos últimos anos, non? A pouca presenza de feminina. Sí, é certo, sí. Concretamente este ano foron 4 finalistas homes. Foron Fernández Morales, Díaz Castro, que a min se me gustaba moito, bueno, tamén Fernández Morales, era Carballo Calero, era Casares, gañou Casares. Bueno, non só é que chegase un home, que ademais merecíao, senón que non había entre as finalistas ninguna muller, e iso clama o ceo, verdadeiramente algo de sentido común. Porque o único requisito, así para facer un pouco de memoria para que todo o mundo entenda, é que tiña que ter falecido 10 anos... 10 anos atrás. Ten que ter 10 anos. Queres dicir algo máis, perdón? En principio Non, vale. Falaba Eduard de elites, non? E ás veces non tedes a sensación que hai como unha desconexión entre as letras e o grosso da xente, non? A xente de a pé, non? O que falabaste do San Jordi, non sei cales eran os datos, pero a maioría da xente merca un libro, é unha tradición como moi asentada. E ás veces as letras galegas parece que é algo que sucede nos institutos, non? Institutos, colexios, centros educativos, e ca xente que xa se preocupa de por sí da historia cultural, pero que a xente de a pé, non? A gran maioría acaba con esa imaxe de hai que ven o mércores é festivo e a seguinte semana ascensión. A ver, eu creo que é moi complicado tamén responder a isto, porque... Por eso viñeches. Xustamente, efectivamente, tamén é complicado responder, porque xustamente creo que responde a moitos factores, non? Un é o tempo que leva unha festa implantada, tampouco, non, creo que xa non hai que comparar máis co San Jordi, porque tamén... Sí. Festa. E despois un pouco... Que ao final son odiosas as comparacións, Nós temos que facer aquí, supoño que a nosa propia evolución, pero bueno, miramos... Home, eu fíxena, porque xa que dixeches que non nacer aquí, metín, non? O tal, pero eu creo que depende de moitos factores, e un deles é a proximidade que hai na cultura galega ou a presenza que tivo a cultura galega históricamente nas escolas ou nos institutos e como eso callou na poboación, que eso creo que é distinto, seguramente aí podemos analizar moitos factores como o poder político, a relación, pois, digamos, da poboación de Galicia, que ademais é unha cosa moi curiosa, porque claro, en Cataluña hai moitísima xente que é de procedencia non catalá, non? Quero dicir, bueno, a miña familia toda, un par de xeracións atrás, se queres, e non é o que pasa aquí, en cambio parece que a distancia entre o que é a cultura do lugar é moito máis grande aquí que alá. Entón, eso son cousas que tampouco me corresponde a min analizalas, pero que supoño que non é tan fácil como dicir, non, debería ser festivo ou non, e despois tamén hai outra cousa que eu creo que desde o momento no que abrimos librerías ou editoriais ou traducimos ou gañamos premios e tal, todos nos convertemos un pouco nunha elite. Isto tamén é así. Sí, pero, por exemplo, eu escoitelle 20.000 veces ao señor Tobar que, por exemplo, para sacar adiante o seu proxecto editorial había que facer as contas perfectas, claro. Sí, escoitaríasme que hai que ser realista cos números e ter un plan de empresa e saber onde quere un chegar. Sí, é certo. Eso é porque o que chaman esta frase tan bonita de nicho de mercado, non? Da literatura galega aínda sega a ser xustiña. Sí, ainda onte creo que lía en praza un señor que dicía que somos os que traballamos pola lingua, somos unha minoría, e cando digo lingua tamén digo cultura, porque o que vehicula, somos unha minoría que traballa moito. É certo, case sempre somos os mesmos, e tamén é verdade o que di Eduard, de que unha vez que nos convertemos nas persoas que van este sábado os premios da, como se chaman, a Gala do Libro Galego, a segunda edición, se empezas a traducirse, claro, ti es xa parte da elite.
Isto eu entendo que está pensado para que chegue a calquera persoa. E concretamente co tema dos institutos tamén hai outro factor a ter en conta, é que a escritura en galego, a escrita está moi ligada á docencia. Aquí hai moito escritor que a mí pareceme ben, claro, como non é o caso de Casares deste ano. E ainda esta mañá, para preparar un pouco que íamos falar, unha das mellores cousas que atopei concretamente con respecto ao homenaxeado deste ano foi Telexornal Casares, ou Telexornal Letras Galegas dun instituto, 18 minutos, duns rapaces fabuloso. De feito, está aí en YouTube, cada quen que o queira, se o quere ver, aí o teñen. E bueno, sí, por aí vai. Pero o certo é que, por exemplo, a mí chama moito atención, sigo facendo un pouco de fincapé no mesmo tema, esa distancia que hai ás veces cas propias publicacións, non é a chegada a xente do común. Vos, por exemplo, que sodes unha editorial que traducides grandes obras, non? Ao galego e obras incluso de acceso, o sea, hai moita xente que lea Jane Austen, tamén se pode ler en galego. Que foi o último que traduciche desde? Jane Austen, sí, pero Persuasión sí. Era, que tiña medo terme equivocado. Pero tamén, por exemplo, sacades unhas libretiñas preciosas, o sea, cousas que é un xeito tamén de seguir as nosas letras non son solamente novelas, é moito máis, é unha especie de conciencia ca lingua, non? Ou de matrimonio ca nosa lingua. Que falta para chegar? Bueno, eu quero facer unha aclaración tamén antes de seguir, que eu son nacido fora de Galicia tamén. Outro máis? Sí. Isto non o sabía eu. É unha confesión, madrileño para máis inri. Ahora que dice que me soa. Sí. Pois foi unha casualidade, Pero mira, isto sí que me chama atención, e foi un paréntese, despois continúas ti, que non é o primeiro, nin o segundo, nin a terceira persoa que eu me atopo ao longo da miña vida que non son nacidos aquí e o seu compromiso ca lingua, compromiso o que iba a dicir no matrimonio antes, o seu compromiso ca lingua é moito maior que o mellor alguén daqui. Eu lembro un rapaz que, bueno, un rapaz moi conhecido en Compostela, que é un rapaz inglés que leva aquí non sei cantos anos vivindo, e un día falando, estaba intentando falar con alguén en castelán, e de repente el co seu acento inglés di, como se di fiestra? Non, porque non sabía o equivalente en castelán de Windows, o sea, sí que me chama atención, non? O compromiso maior... Os conversos sempre foron así. Os conversos gustan moito. Pois o segundo converso, que ibas a dicir? Bueno, agora xa me perdi un pouco, pero eu que estou dando de voltas un pouco ao tema da peculiaridade da supervivencia da lingua galega ao longo da historia e como iso o mellor ten que ver con como se achega a xente a unha festa como é o Día das Letras, o que iso implica. Evidentemente, de feito, teño experimentado ás veces unha situación curiosa, non? De estar falando con alguén polo xeral da aldea que ten noción, falando galego perfecto, e que eles pensan que non falan galego, esta parte de persoas en concreto. Decíame que eles non se consideraban, non, é que eu non falo galego, non falo galego ben, tal. Para min pode ter que ver con iso, un pouco. Bueno, a mí sempre me chama a atención cando lle preguntas a alguén, non? Bueno, un pouco por respeto, galego ou castelán, non? E che din, é que o galego falo o da casa, e eu lle digo, que mellor galego, non? Que ese natural. Non, é que eu non sei as palabras, digo, pero, bueno, falo con naturalidade. E volvendo un pouco que ti dis, a mí sempre me chamou a atención, por exemplo, a xente maior, isto experimentei ca miña boa, que eu falo galego como máis natural de todos os galegos que podo, dos tipos de galegos que podo falar en diferentes ocasións, non? E cando escoitaba que ela lle contaba a alguén algo referido a min, a miña voz na súa boca era en castelán. É dicir, sí que creo que hai un problema de conexión ás veces, non? Do idioma cas persoas. É un idioma materno, como era no caso desta muller que sempre falou e fala en galego. Sí, eu creo que entender que as letras son as mesmas, despois hai, pois, a mellor non é máis apropiado, non? Pero atletas da lingua como Carlos Casares, que fan un exercicio creativo e un uso musculado, non sei como definilo, pero que fan un desenvolvemento da lingua especial. Pero as letras son as mesmas, iso é o que hai que entender. Politizouse moito a lingua e as letras.
E por eso quizáis utilizalo como un instrumento, ao final eso parecía un ring, e no medio estaba o que era a finalidade, non? Que era que chegase a xente do común, e como as letras e as linguas estaban de lado a lado, poñedes todas cara como de... que creo que sabemos que claro que se politizou e sabemos por parte de quen. Eu fixen a pregunta absolutamente tendenciosa. Claro. Home, política, todo é política, quero dicir, desde o momento no que... Que pouco me gusta cando a xente me di, eu de política non opino, pois estás morto. Así nos vai. No, sí, todo é política, é dicir, se nos decidimos ser de fora e vivir aquí dunha determinada maneira, falar dunha determinada maneira, pois isto é política, non? E se abrimos unha librería ou unha editorial, traducimos ao galego e non bueno, non, a outra lingua tamén está ben traducir porque hai que... non, iso cada un... Refírome, todo é unha posición política. Despois a lingua politizouse? Sí, evidentemente, pero claro, unha cousa é a política ofensiva e outra cousa é a política defensiva. Non, desde o momento que che politiza... Pero eu tampouco sí. Non, bueno, para desfacer todo o que se puide conseguir ou directamente para destruir, digamos, o que é a lingua dun pobo, obviamente hai que facer unha política defensiva, non? Pero vou a exercer neste momento de abogado do diaño, pero outra xente percibiu certas políticas de potenciación da lingua como obrigación, non? Como unha especie de dictadura lingüística. Pois que aproveite o Día das Letras Galegas para ler contas como 55 mentiras contra a lingua galega de Prolingua, ou que escoite, venme fabulosa a túa pregunta, o que acabo de escribir hai un momento antes das cámaras de Casares. E dicía Casares, escribo cunha clara conciencia política fronte ao castelán, que é a lingua imposta. Isto teño moi claro, o bilingüismo non o acepto, o máis podo desculpalo, e non sempre. Ainda non atopei a ninguén que me puidese demostrar que o bilingüismo é políticamente válido. A lingua dos galegos é o galego. Ese é un posicionamento do señor ao que estamos homenaxeando este ano. E isto saqueino da Asociación de Medios en Galego, que recollía estas palabras de Casares porque se queixaba de que esta mañá sacaba un comunicado sobre as axudas que dá a Xunta, dá unha subvención a promoción lingüística nos medios. Pois a subvención a promoción lingüística nos medios nos últimos 10 anos, o 1,5% foi para medios íntegramente en galego. O 98,5% foi para medios xeralistas, cuxo requisito para levar este diñeiro é que teñan un 8% de galego nas súas cabeceiras. Canto teñen? Non o cumpren, moitas delas, algunhas soamente o 5%. E como fan ese 8%? Moitas veces contra autores automáticos. Entón, aí está toda a política. Se ti queres manter iso, tens que ter unha posición como a que acabo de ler de Casares. Unha cousa que non digo que máis me gustou de Casares, unha das cousas que máis me chamaron a atención de Casares foi que el fora o responsable, ti máis ou menos somos da mesma quinta, creo que tires un pouco máis na boca que a min, sí. Pero daquela campaña que eu lembraba de neno, que era algo así como fala de Oberce, que eran unhas pegatinas negras que se vía unha nai así como a través dunha fiestra, e non era consciente, isto vino en algunhas das biografías que se publicaron, que Casares era moito máis era un compromiso absoluto que ti dis, non, ca lingua. Sí, a min Casares a nivel lingüístico, a moitos niveis, a min un personaxe que me interesa moito, entre outras cousas, porque ese señor chegou a un montón de capas da sociedade. Meu pai, que non lía apenas en galego, non perdía nunca a columna de La Voz de Galicia, que eran unhas crónicas excelentes de Casares. Bueno, con isto, falando de meu pai, xa non sei cal me preguntabas. Non, que dicía que Casares, que ao final que era moito máis que un escritor ouso, non? Que había un posicionamento... Sí, de feito, Casares era unha persoa que naquela época sabía que a lingua na que tiña que falar cos seus fillos era no galego, e falaba en galego. Tamén falaba en galego co pai, creo que falaba en castelán coa nai, como nos pasa a moitos, no meu caso eu monolingüe en galego, pero sei que a moita xente e sucede que con determinadas persoas falan en castelán. Pero Casares sabía cal era a situación. O que eu acabo de dicir, que hai unha lingua imposta e unha lingua minorizada, xa che dá clave para o que tens que facer no teu país, porque como non o fagas ti, non che vai vir un señor de Zamora, nin che vai vir un señor de Tarrasa. Pode haber unha excepción, pero non é o habitual. E dende logo, se soamente as excepcións van facer o teu traballo,
pero que ademais a única lingua imposta legalmente é o castelán, non? Sí. Desde a aprobación da Constitución. Efectivamente. É imposta como tal, que tes o deber de aprender, non? Despois eu creo que o que apuntas aquí Eu- que é unha cuestión de raciocinio. É dicir, linguas na cabeza, máis ou menos creo que todos os que estamos aquí como mínimo temos 2 ou 3, non? Ou algúns máis. Destas linguas que tes na cabeza, co teu raciocinio podes pensar calé a que pode requerir máis da túa axuda, do teu apoio, da túa, bueno, que xa non quero dicir ni militancia, simplemente da túa actividade diaria como falante. Pero mira unha cousa, algún dos tres coñece o caso deste home ou muller que por aprender galego esquecer o castelán? Non. Non, digo, Existe no, ese por caso. eso pregunto, Eu por eso creo que ese pregunto. caso non existe. Enfermidades raras hai moitas. Por eso pregunto, Claro. pero polo de agora non hai ningún caso, como se di isto, documentado de algunha persoa que por aprender o galego borrar o castelán ou outro idioma, non? Xa quixesen, pero non... Eu coñezo un caso que é moi curioso, dunha rapaza del Algué, en Sardeña, que é unha cidade onde ainda hoxe se fala catalán, un catalán pasado, digamos, polo sardo, con acento italiano. Esta rapaza non a educaran, os pais sí que foran educados en catalán, e ela xa non. Ela comezou a estudar catalán a raíz de que a súa avoa, tristemente, pois comezou a padecer Alzheimer. Xa de vella. Entón, co Alzheimer, a avoa empezou a esquecer o italiano, ata que acabou somente falando o catalán del Algué. Entón, esta rapaza dixo, bueno, eu nunca vou ser como a miña avoa, pero polo menos isto que non se perda, non? Porque foi aí cando fixo a reflexión que tería que pasar por esta señora ou que política xustamente houbo contra esta lingua para que esta pobre señora que foi educada dunha maneira a mí me falase doutra que non era a súa lingua e que agora non é capaz de articular unha palabra, non, en italiano. É un pouco o caso ao revés, quero dicir que o caso de esquecer as linguas tamén se esquecen, eu de feito cando estou aquí custame máis falar en catalán que falar en galego. Sí, pero non digo que se esqueza por falta de uso, digo que faga, sabes, como un efecto borrador, Bueno, que pode pasar, pero eu creo que está demostrado que na maioría dos casos do planeta non sucede, os que aprendemos linguas que non son as nosas, sabémolo. O certo é que os editores, falo en xeral, non? Estades a facer unha gran labor nos últimos anos en prol do homenaxeado. Ao final, o Día das Letras Galegas era un pouco tamén o momento de quen tiña os dereitos da obra de esa persoa facer un pouco o seu agosto en maio, non? Publicar todo o que tiña e intentar, bueno, pois que nese mes, porque casi se centraba nese mes, ou como moito nunha semana, pois vender o máximo posible. Pero o certo é que, co paso dos anos, eu poñería un pouco o punto de inflexión en Lois Pereiro, non? Publícase moito ao redor da figura, xa non somente as súas obras, ensaios, biografías. Esta no de Casares é unha auténtica maravilla porque podes chegar a Casares dende cousiñas moi sinxelas dende unha cousa dos bolechas, o sea, de unha publicación pequeniña dos bolechas, a unha cousa xa máis para adolescentes, amigos de Casares que escriben sobre el, as súas obras, que sí que hai un gran traballo, non? E o que máis me interesa case é como se vai alongando no tempo. Xa o 17 de maio está aí, pero xa o mellor dende principios de ano ou dende finais do ano anterior xa se empeza a publicar algo. Creo que nos queda aínda pendente pos letras galegas, non? Que parece que remata un pouco, pero non, estades a poñervos as pilas. Non digo de maneira individual, porque cada un ten as súas liñas editoriais. Creo que no caso de Carlos Noso non é, No, porque nos traballamos en traducción de liñas, linguas estranxeiras ao galego. Pero falo dos sí, editores, do certo. gremio que pertencedes. Sí, non hai máis que ver estes días, pois agora que estamos nunha revolución tecnolóxica, as redes sociais como ferven con cuestións ao redor de Casares. Tamén é certo que, como ben dicías, Casares se queda para todo, soamente a nivel de traducción. Pois o tío aí, antes de vir, tamén miraba aí con Montse Penas que ten Casares tradutor e unha explicación de bueno, realmente dá para todo. Se queres de ensaísta, queres de cronista, pois tamén, a nova narrativa, queres ligalo por ali, bueno, realmente dache para todo. De feito, Xerais acaba estes días un libro moi completo dun colega seu de traballo, en fin, que sí, que hai libros arreo. Tamén o éxito das letras, o que dicíamos antes, ten máis éxito canto máis achegada é a figura, non? Sí, sempre pasou. que é o caso. A chegada non só En tempo, non só veces vitalmente, en tempo cronolóxico ou en tempo vital, non? Ajá. Quero dicir, no caso de Filgueira Valverde xa queda un pouco máis atrás, e ademais que parece que en tempo vital, e cando digo vital, digo político, social, etc., pois non é unha figura tan achegada como pode ser Casares,
para uns sectores máis, para outros non tanto, como pode ser Lois Pereiro, non? Que sobre todo pois coa é unha figura que tivo moita máis popularidade entre a xente moza. Pero aí vouche levar a contraria. Vouche levar a contraria un pouco, quero dicirche, penso, dende o meu punto de vista como lector, as letras colocaron a Lois Pereiro, quero dicir, podía ser coñecido por o que falabas ti de élite ou elite, pero faltaba ser coñecido e reivindicado pola gran maioría, e penso que as letras serviron para colocalo no lugar que lle correspondía. O mellor estou dicindo unha barbaridade, Pois mira, podesme levar a contraria. Sabes a que me recorda isto? A un artigo, creo que é un artigo de Isaac Lourido que está publicado en Libros que non lee ninguén, que é un libro interesantísimo que publicou a través, no que fala do horror que é ver o nome de Lois Pereiro pois con certos conselleiros do goberno de Galicia ou en boca de certas persoas, non? Pensar se realmente ese escritor ou esa persoa querería ser homenaxeado por toda esta xente. Entón, claro, no lugar onde lle correspondería a nivel de popularidade, sí, pero a que prezo? Pero bueno, fala, que estás tendo unha estou escoitando, creo que sí, efectivamente, no caso de Lois Pereiro non sei eu. Hai outros, no caso deste ano, pois eu creo que un tipo tan cordial como Casares seguramente non tiña problemas. Pero hai que non querería estar cun goberno que, o meu modo de ver, está practicando unha política de exterminio lingüístico. Home, hai moi pouco, que foron hai 5 anos, o finado Agustín Fernández Paz rexeitou o primeiro premio aquel de Galicia. Bueno, pois esa é a atitude en moitos momentos. Insisto, no caso das letras galegas creo que supera, a min dame esa impresión. E no caso concreto de Casares, unha persoa tan cordial e que tocaba todos os paus e toda a xente, non creo que tivese problema por ser reivindicado e homenaxeado. Pero vos pensades que a alguén non lle gustaría ser tan homenaxeado no Día das Letras Galegas? Posiblemente. Bueno, o caso de Lois Pereiro que comenta Eduard, creo que pode ser. Ahora que estaba pensando que un goberno así preferiría que non, a mí que máis me dá. Pero non, digo tamén a nivel, que estaba a pensar en que de que me soaba un pouco o teu discurso, non? E era dun documental que vin hai pouco, que bueno, que polo visto é moi famoso, que é Finding Vivian Meyer, non? Que bueno, atopan uns negativos e acaban atopando unha gran fotógrafa que fora toda a vida unha nani, unha coidadora de nenos, pero tiña unha obsesión con fotografía e de repente descubriron que era unha fotógrafa pues, como de moita calidade. Sí. Entón se preguntaban ata que punto tiña dereito a esa obra publicala cando ela estaría en contra, non? Ela non parecía que non buscara xamais esa dimensión mediática. Entón, claro, ata que punto os editores ás veces cumprimos esa tarefa un pouco ingrata, se o pensas dende o punto de vista do creador ou da creadora, que é darlle continuidade, continuidade a súa presenza, no? E poñer a disposición dun público lector outra vez algo do que ti únicamente que faz, o único que faz ti con eso é transmitilo, poñelo aí outra vez. O sea, como editor eu considero que a miña labor é deixar cuestións aí abertas, no meu caso, collendo ademais obras bastante bellas xa, e poñéndoas outra vez a disposición dun público. Moitas veces eu creo que sí que xurde esa dúbida de pensar si esa creadora ou ese creador estaría disposto ou estaría orgulloso ou contento de estar aí outra vez. Como non imos a ver, non se nos van a aparecer, pois deixamos así a dúbida no aire. O certo é que todos nós, ou digo así, asiento un pouco da nosa xeración de familias comuns, un pouco chegamos ao galego a través da educación, non? O primeiro que linde en galego foi a través da educación, pois o propio Casares, Alcalá, ese clásico non dos, Esmorga, ese clásico dos 80, 90 que era Crime en Compostela de Reigosa. Pero que sucede despois? Porque o certo é que despois hai unha ruptura ca lectura en xeral e ca lectura en galego en concreto, non? O sea, hai anos que se intenta fomentar a lectura a través da educación e algo sucede.
A xente que fomenta a lectura realmente son vos lectores ou son lectores... É o mellor xeito de fomentar a lectura, que tamén, se nos ponemos a facer preguntas, claro... Que claro, moitas veces non sei, os modelos de lectura, unha cousa son as lecturas obrigatorias, non? E outra cousa é encontrar realmente unha persoa, un mestre ou unha mestra, un profesor ou unha profesora, que realmente che transmita paixón pola lectura. No, que o vexas tamén como un modelo de vozo lector, no? E que che transmita nas súas clases ou simplemente na súa atitude pois unha paixón polo libro, pola lectura, polo coñecemento e despois todos sabemos que o coñecemento si hai moitísimas maneiras de acceder ao coñecemento, pero a lectura ademais é que un placer barato, que o levas a todas as partes e todas as veces non se transmite, non? O que se transmite é a obriga de inchino que se les vai ser moi feliz, vai che gustar, pero non... E que seguides vos tamén ca resposta, pero hai algo que me molesta especialmente, que cando alguén me diga os libros son caros. Porque hai tantos libros a tantos prezos que dicirche, si, os libros costan 20 e pico euros. Pero mesmo nesas, eso non é argumento en tanto que existen librarías. Aquí en Santiago temos a Ángel Casal, entre outras moitas. Sí, creo que ese argumento a mí non me chegaron con iso ainda. Totalmente. E o libro, ademais, se pensamos en todas as persoas que interveñen nun libro, non? Sexa o autor, o corrector, o editor, o maquetador, o impresor, o libreiro, é dicir, seguro que esquezo figuras polo camiño e pensamos nas porcentaxes que queda cada un, o libro é moi barato. Non, pero os libros son baratos e a alimentación que che dan, e o prazer que che dan, e os libros son para volver a eles, e coleccionar libros mola tamén. Isto dicíame un día Pablo Couceiro, dicía, o lector é bueno, porque un día eu dicía que tiña como moitos libros sen ler, que a ver cando tiña, e me dicía que o lector é compulsivo, acabas mercando cousas e acumulando, non? Que dis a ver cando teño... O Pablo de Couceiro sempre di, o Pablo Couceiro, que o caro non é o libro, o caro é o espazo e o lugar para almacenar os libros, non? Efectivamente. Claro, os andéis, a casa, etc. Non, o libro en si non, o libro é barato, iso é algo que habría que transmitir. O que agradecí moito, as televisións planas, porque hai espazo detrás, todo o espazo que ocupaba o cura da televisión, claro. Pero non podes poñerlle aí a... Non, acabas facendo a bailarina de flamenco enriba da tela. Bueno, isto contacho despois, porque pode caber detrás dos postos enriba dos... Sí, iso a nivel de edición equiparable á impresión digital, que nos agora non temos que ter tanto almacén. Claro. Podemos axustar, antes falaba de que eu che dicía que axustábamos moito, pois aí podes axustar. Mesmo agora, por exemplo, no noso caso temos o problema de que xa necesitamos unhas tiraxes algo máis grandes. Pero con 60 títulos no catálogo tamén esas tiraxes máis grandes implican buscar un almacén máis grande. Entón, bueno, vanse creando problemas. A vida é iso, unha sucesión de problemas. Volvo a aquela pregunta que contestou Eduardo de primeiras, que era onde rompe, onde se establece a fenda entre o primeiro lector, non? E o lector esquecido, o que despois xa non... xa é como moi difícil de recuperar. Aí eu creo que o problema é global da lectura, non da lectura en lingua galega. E logo, concretamente, os profesores de literatura galega teñen unha carga de traballo extra que entendo que non teñen, por exemplo, os de literatura castelá ou literatura española, que teñen que mirar de crear unha paixón pola lingua, crear unha paixón pola lectura, en xeral, e crear outra de coñecemento da túa propia identidade. Bueno, un traballo triplo, iso non é moi doado de facer. Tes toda a razón, porque a mí hai outro discurso que tamén me molesta moito, que é o de palabras inventadas, non? Bueno. Palabras inventadas. Alguén me dicía, altofalantes. Bueno, que haberá que buscar unha palabra para galego, non? Haberá que... Bueno, a lingua que ten máis empréstimos, no, das que é o inglés. Altofalante sería o que altofalante sería o que castelán sería algo así como afortunadamente, ademais mesturamos. Para que a xente, claro, que dixen altofalantes así o aparcadoiro, claro. Pero bueno, iso xa querer facerlle dar o avión unha volta de campá, porque todas as linguas afortunadamente son unha combinación, o propio castelán, o inglés, que está cheo de galicismos, todas as linguas, tamén o galego. É menos mal. E que ademais negaría unha lingua o dereito de ter palabras, é dicir, de xerar novos termos e de ter préstamos de outras linguas e negarlle o dereito a existir. É dicir, porque calquera lingua que este en uso hoxe crea palabras, colle palabras de outras linguas. Pero aparte hai palabras preciosas en galego, porque... Ou ainda que sexan feas. Pero, por exemplo, en Vigo, hai palabras máis bonitas, o sea, en vez de decir ombligo, que queda como aí, non sei, xa sona buraco en Vigo, ou padiola. Padiola é unha palabra preciosa. Claro.
Sí. Sí, no, eu si, se unha lingua xera neoloxismos é porque está viva. Se non, é que morreu xa. Eu recomendo a todo o mundo que faga algo moi sinxelo e gratuito, que hai unha aplicación da RAG que nós aquí utilizamos, que podes ter no móvil, e aí podes comprobar todo, o sea, comprobas cada unha das palabras en galego, aprendes. O dicionario. Sí, un dicionario, claro, unha aplicación que é un dicionario. E dixen unha aplicación, claro, non dixen o que era ao final, unha aplicación que é un dicionario, o dicionario da RAG. Podes conxugar verbos, ver se van acentuados ou non, o sea, é unha ferramenta do máis útil, pero a nivel de curiosidade, simplemente, non de traballo, porque non sei que aquí sí que a utilizamos moito por traballo, pero a nivel de curiosidade, por aprender cousas. Que non aprende cousas ou non aprende galego é porque non quere. Realmente outra cousa que non teñas tempo, que teñas unha dinámica vital que non che permita facelo, non? Pero quero dicir, que ferramentas no teléfono móvil, a xente pasa horas o día mirando o móvil polo mesmo prezo. En vez de xogar o Candy Crush, de vez en cando buscando a ver como se di isto en galego. E despois, agora que digo o do móvil, parece que o preparase, pero non é así, é que a lectura, un dos problemas da lectura en galego ou en calquera lingua, é que a lectura é unha, xa non quero dicir unha afección, quero dicir, é unha actividade que vai totalmente a contra do que está de moda hoxe. Quero dicir, porque a lectura é, insisto, é un prazer, pero é un prazer solitario, é un prazer que require tempo, que require concentración, e que require persistencia e constancia. E todo iso non está de moda, non está de moda estar só, se estás só, tens que estar co teléfono móvil para non estar só, non está de moda ser constante, non está de moda dedicar esforzo a unha cousa que, como todo, decir, hai moitas cousas que custan un esforzo, que despois a recompensa ven despois ou no propio esforzo, pero claro, para encontrarlle o gusto hai que esforzarse. Mira, Carlos, perdoa, que como sei que che gusta o tema dos neoloxismos e demais, estes días estamos co do virus informático do que chamaron en televisión española ransomware, bueno, pois iso hoxe... Ramonware, no canal 24 horas. Pois o ransomware ten unha palabra en galego, ves que estamos dicindo todo o día ransomware, ten programa de secuestro. Vale. Igual que spyware, que tamén se pode dicir se queres empregar o empréstito, spyware, pero tes programa espía. Claro. Bueno, para min é un enriquecemento poder empregar os sinónimos. E despois, moitas veces, cando se acusa o galego, de palabras inventadas, o que é realmente é descoñecemento da lingua e descoñecemento do país. É dicir, moitas veces ti andas por aí polo país, por unha aldea, unha vila ou onde sexa, ou vas polo monte, preguntaslle a unha señora que anda por aí como se vai a tal sitio e resulta que di unha palabra que dis, pois eu esta palabra non me atrevía a dicila porque pensaba que era, por exemplo, a cadeira e a silla, non? Que dis que o mellor estás un pouco cortado e non queres dicir cadeira, aquela señora, pois que parece que tal, pois di cadeira, perfectamente. E dixen este exemplo como como lle sentín a alguén dicir encrucillada ou como lle sentín a outra persoa dicir 50.000 cosas, que se coñecese máis o país e o territorio, non habería tantos prexuízos. Ao final é unha cuestión de coñecemento. Agora que comentas esa, eu teño outra... un señor que me dicía, estou feito en min. Bueno, pois feito en min efectivamente funciona, estou satisfeito, estou contento, estou feito en min. Bueno, e despois xa o escoitei máis veces, foi vía aldea. Os outros galegos, e con isto refírome a un chamamento, denuncia, berro, que facían hai uns meses, un grupo de autores, escritores, entre eles estaba Teresa Moure, sobre o apartheid, non, que sufrían os lusistas, os reintegracionistas. Bueno, chamarlle apartheid. Bueno, eles utilizaban isto, pero utilizaban, non? Estou utilizando porque isto entraba dentro. Entón, hai outro tipo de galego que parece, non, que está a sufrir aínda unha discriminación maior. Carlos. Non teño moi pensado o tema, pero... Non, isto foi un agasallo que che acaba de facer aquí. Sí. Non tes moi claro. Non teño moi claro. Eles falan de que eso, que non había... Sí, que non poden participar non poden ter acceso a determinadas cuestións, como axudas, premios e todo isto. A mí en abstracto a idea do reintegracionismo pareceme moi interesante, teño que dicir, pero non sei se na súa expresión
Aquí non sei, supoño que vou gañar algunha labazada. Non, Non pero sei non se na súa expresión... ves aquí a facer inimigos, ti No, donde no, queiras no, para o no. discurso, ti páralo. Na súa expresión está moi reducido a unha elite cunha formación moi definida. Non sei se é o xeito máis apropiado de chegar a maior parte da poboación. É a miña idea. Dicindo eso, vai por diante, que eu, por exemplo, cheguei ao galego a través do portugués. Eu non sabía galego, eu pasei un ano en Coimbra, estudei portugués ali, e resulta que cando cheguei a Galicia a primeira vez, pois aquilo fluía, non había... Claro. Non notaba eu moita diferencia. Eche tempo a pensar mentres que lle pasaxe. Non, tiña moi pensado. Tiñas moi pensado. Tiña moi pensado. Eu, como sabes, vivín en Dinamarca, 4 anos e pico. O dinamarqués é unha lingua, o sueco é outra lingua, e o noruegués ten unha dupla grafía, o Nynorsk, novo noruegués, e o Bokmål, noruegués de libro. Cada un ten a súa lingua, ninguén discute que o sueco sexa dinamarqués e o dinamarqués sexa sueco. Iso non funciona así. Eu, por esa mesma vía, creo que existe linguas irmás, linguas moi próximas, que son o portugués e o galego, unha lingua curmá, que é o castelán, e máis nada, non creo que o galego sexa en ningún caso portugués de ningunha das maneiras, creo que de feito ir cara ao reintegracionismo e bogar a contra, pero isto dito con máximo respeto, porque tamén me merece o seu traballo ou os seus posicionamentos lingüísticos o máximo respeto. Xe vai tocar a min defender o reintegracionismo, Claro. non? Xa para ir a contra, tal. Eu sempre que vexo, por exemplo, nun premio literario que non se aceptan traballos que non estean na grafía oficial, non? Unha normativa oficial, que además isto de oficializar unha normativa vía Parlamento, eu creo que é unha anomalía, de feito, porque se ti lle concedes autoridade a unha academia, a unha institución, sexa que sexa, xa non fai falta oficializar unha cousa vía Parlamento, non? Pero sempre penso que, claro, que se mandas un traballo a ese premio con faltas de ortografía, ese texto xa non está, é unha broma que me fago a mí mesmo, ese texto xa non está na normativa oficial, non? Problemas ca normativa teñenos todas as linguas, incluído o propio portugués en Portugal, co acordo ortográfico, que tamén fixo moitísimas reformas, non? E aquí sempre se fala das reformas da Academia e ninguén, a xente non ten nin idea de todas as reformas que fixo o español nos últimos 15 anos, que fixo como 10 reformas, non? Ou se non son 15, son 20, da igual. Eu creo que o reintegracionismo é unha cuestión de posibilidade e de estrategia de abrirse ao mundo, non? De entender Galicia pois como un país que está nunha posición privilexiada respecto dos países de ámbito hispánico e respecto dos países de ámbito lusófono. Simplemente é unha cuestión de estrategia. Polo tanto, entendo que se hai unha grafía oficial, pois que, en principio, xa que escribimos en galego, non? É dicir, se temos un compromiso é dicir, o compromiso co galego podese vehicular de moitas maneiras, non? Que queres optar pola grafía oficial? Pareceme moi ben, e de feito entendo que se hai unha grafía que é oficial, polo menos os poderes públicos que algo que non fan, o que terían que facer é aplicalo, escribir en galego, escribir ben, que non todos o fan, e falar como é debido. Pero, en fin, hai outras estrategias normativas que o que fan é abrir. Outra cousa é que unha vez aberto que teña moita repercusión fora, que iso tamén é outro problema co que te podes encontrar, non? Eu creo que tamén, creo que agora mesmo o reintegracionismo tamén está nun momento que ten cara a sí mesmo unha mirada crítica de reformular certos postulados, non? Incluso o reintegracionismo tradicionalmente se cadra prescindiu de formas xenuinamente galegas e, polo tanto, galego-portuguesas que agora está aplicando, non? Tamén desde que a Academia das Ciencias de Lisboa se incorporou o seu dicionario normativo, non? Ben, estoume liando un pouco, pero quero dicir que eu estou moi a prol, digamos, da convivencia normativa, de entender que son estrategias distintas, pero que todos estamos indo cara a unha mesma dirección, que o de facer da lingua galega pois a lingua ca que nos queremos relacionar e coa que queremos vivir e na que queremos traballar. Pechamos debate, pero vou vos pedir unha cousa, por eso vos dou tempo así 10 segundos, pensade algo para recomendar. Ahora volvo a dicir o mesmo, pensade algún libro, algo que vos apeteza, que pensedes que é un bo xeito de achegarse ao Día das Letras Galegas. Pois eso, imos pechando o debate, entón, cada un de vos
ides pensando algo propio, podes facervos un pouco de publicidade tamén, algo que lle poda apetecer a xente ler, coñecer ou a partir de aí abrir un camiño cara ás nosas letras. Quen comeza? Ti... Eu, como penso moi rápido, xa o teño. A máis vouche dar dúas. Unha é de literatura galega, Atuado na Braña, de Xavier Quiroga. Como? Atuado na Braña. Unha novela excelente, longa pero excelente. E despois tiro cara ao meu, cara a unha traducción feita por unha sueca, Marta Dahlgren, que era veciña de Casares, a muller de Casares, por certo, Cristina Berg tamén era sueca, e publicámola hai medio ano. Chamase O xogo serio, e o seu autor é Hjalmar Söderberg. É unha historia de amor triste, como ben corresponde aos países nórdicos. E as boas historias de amor teñen que ser historias tristes ao final, senón eso xa é outra cousa. Entón era Atuado na Braña, Xavier Quiroga, O xogo serio, Hjalmar Söderberg. Carlos. Pois eu recomendaría calquera das obras de Casares, de Carlos Casares. Ilustrísima, creo que lín eu así este ano, e creo que unha boa maneira de entrar aí as letras galegas. Que era de lectura obrigatoria cando Carlos e máis eu estudábamos aquí. Bueno, eu como venidero, claro, pues... Sí, había como uns clásicos que tiñas que pasar sí ou sí, e ás veces eu penso que algúns moi mal enfocados nos anos que che tocaba ler eran certas cousas, porque claro, por eso para min, dicíache ese clásico dos 80 como era Crime en Compostela, pero para min chegar a Crime en Compostela ou a Suso de Toro foi claro como oxígeno, non? Para os rapaces de esos 13, 14 anos que tes, claro, se che fan ler cousas como moito máis densas a unhas idades moi tempranas, penso que flaco favor nos estaban a facer a nós nese momento. Creo que ao final xa, bueno, a cousa pudo ir evolucionando. Eduard. Pois eu vou recomendar un da Chanda Pólvora, así descaradamente, claro, que é Camuflaxe de Lupe Gómez. Non acaba de ser editado, non? Acaba de ser editado e reeditado. Non somente porque Manolo Martínez, que é o noso diseñador, fai uns libros espectaculares, senón porque Lupe Gómez é unha poeta que hai que reivindicar, a que hai que ler. Un día, non sei que me dixo que era a miña poeta preferida, e dixo, non teño escritores, pero sí, realmente creo que das poetas que máis lín e que máis que ten unha escrita que me fascina. Pois eu non vou recomendar ningún libro, pero ningún libro común. Vou recomendar como un xénero que hai moi pouco publicado, pero hai moitas cousas boas publicadas, como é teatro en galego. Hai teatro en galego magnífico, e hai un par de anos ella dedicaba o Día das Letras Galegas a un gran autor teatral como Vidal Bolaño. As obras completas de Vidal Bolaño de Positiva son auténtica maravilla, son, claro, unha cousa tremenda porque foi moi prolífico. Pero bueno, que ao final cada un lea o que queira, pero que lea en galego, basicamente, que hai moito onde lexir. Eduard Velasco, moitísimas grazas por vir. Grazas a ti. Foi o primeiro, agardo que non sexa a derradeira ocasión. Cando queiras. Pois, cando queiras, esta é a túa casa. Carlos Valdés, moitísimas grazas. Grazas. E Alejandro Tobar, moitísimas grazas tamén. Moitas grazas aos tres, como dicía, Chanda Pólvora, Irmás Cartoné e Hugging e Munin. O que dicíamos, lean en galego, tomen o seu tempo, que vivimos nunha sociedade demasiado acelerada. E sempre lles digo, cando remato, que sexan felices, pois un xeito de ser felices e un poquinho máis intelixentes é lendo.